Afouteza Podcast, el podcast más insólito sobre el Celta, el celtismo y el fútbol en general. Boas afouteceiras, afouteceiros, queria deixar un pequeno vídeo ca miña opinión sobre o último día de fichaxes, porque o resto tedes os directos en YouTube para ver tanto a miña opinión como a do resto dos compañeiros sobre o resto do mercado do noso clube. Paréceme que as incorporacións son boas incorporacións, falando en concreto cada un, Matías Vecino paréceme que cumpre un perfil que non temos e que nos facía falta, que é de centrocampista con experiencia, que podelle axudar aos Silais, Román, Sotelo a dar ese pequeno saltiño ou a coller esa madurez que en moitos momentos lles falta. Por outro lado, o xogador do Elche pareceme que claramente un sustituto para cubrirnos que pola baixa que teremos en Verán de Mingueza. Non me parece mal, quero dicir, parece unha cantidade asumible, pareceme que te evitas ter que ir en verán con todos os clubes sabendo que estás necesitado porque marchou de Mingueza, pois xa te estás coberto contra eso, co cal está ben. E sobre a saída de Brian Zaragoza, eu penso que unha boa salida, tanto porque ao final foi unha cesión que lle sacamos cartos, é así, porque entre o que nos dan, o soldo que nos aforramos e demais, sacamoslle cartos, e que ademais é un xogador non estaba rendindo nin preto siquera tanto do seu nivel como do custo que estaba tendo para o noso equipo, e que de todas formas en breve se ha deixado de xogar, porque todos sabemos que non ia disputar ningún minuto unha vez se acercaran ao 60%, co cal considero que en global foi un bo mercado, mellorable como todos, pero creo que foi un bo mercado invernal e que agora podemos afrontar con garantías o resto da tempada, o que queira.